Este ano 2021, a Real Academia Galega dedícalle o Día das Letras a Xela Arias Castaño, unha das voces máis destacadas da poesía galega contemporánea e que fixo tamén unha importante labor como editora e traductora, vertendo ao galego moitos clásicos da literatura universal. Xela naceu o 4 de marzo de 1962 e foi inscrita no Rexistro Civil de Sarria, en Lugo. Era primogénita de Amparo e Valentín. Puxéronlle o nome de María de los Ángeles, pois daquela non se permitían os nomes en galego. Todos lle chamaban Xela. A etapa do parvulario e primeiro de primaria pasouna no Colexio Fingoi, de Lugo, un centro de ensino privado do que fora director Ricardo Carballo Calero e caracterizado polas innovacións pedagóxicas. En 1969, Valentín, que era mestre, foi trasladado a Vigo. Nesta cidade, Xela rematará os estudos de primaria no CEI de Sardo Mamoledo e os de bacharelato no Instituto Castelao. En 1973, con 11 anos, gañou o primeiro premio de contos infantís o Facho, na Coruña. O conto levaba por título A fraga dos paxaros voadores e A fraga leopardicia. O conto A fraga dos paxaros faladores e A fraga leopardicia foi publicado en La Voz de Galicia, con ilustracións de Manolo e Paulo, fillos de Manuel Caamaño, presidente da Asociación Cultural O Facho. Ao rematar o bacharelato, comezou a traballar en edicións xerais, pois falaba moi ben en galego. Nesta editorial traballou na sección de creación e investigación. Tamén foi correctora de estilo e editora de varias coleccións. En 1996 edítase Contos ao teléfono, do italiano Gianni Rodari, coa tradución de Xela e en colaboración con Valentín Arias, seu pai. O libro foi publicado por Editorial Juventud de Barcelona. O 7 de xuño de 1986 edítase por Xerais O gato gallado e a andoriña señá, unha historia de amor do portugués Jorge Amado, traducido por Xela Arias ao galego. Xela foi sempre moi activa na defensa das causas populares, participando en actos contra a entrada de España na OTAN, manifestándose contra a Marea Negra do Prestige, a favor da normalización do idioma galego e festivais de poesía. En 1989, Edicións Xerais, na súa colección Xabarín, publica As bruxas, do británico Roald Dahl, traducido ao galego por Xela Edith Iglesias Izquierdo. En 1990 edítase o enxeñoso fidalgo Don Quixote da Mancha, de Miguel de Cervantes. O libro foi editado por Xuntanza Editorial da Coruña e a autora tamén participou na súa traducción. No curso 91-92 comeza os estudos de Filoloxía Hispana na Universidade de Vigo, o que lle permitirá anos despois exercer como profesora en diferentes institutos galegos. O seu primeiro destino será no Terra de Sallas, en Santa Comba, a Coruña. En outubro de 1994 nace Darío, que será o seu único fillo e do fotógrafo Xulio Xil Rodríguez, co que casara en xullo de 1992. A Darío dedicaralle o seu libro de poemas Darío a diario. O 20 de xaneiro de 1995 consegue, por decisión do xulgado de primeira instancia de Sarria, o cambio oficial do seu nome, María dos Anxos, polo que realmente era coñecida, Xela. Remata así unha loita xudicial de 10 anos por recuperar o seu nome. Darío a diario, o seu terceiro libro, publicouse no ano 1966 por Edicións Xerais de Galicia, con versos dedicados ao seu fillo Darío. Na foto da portada, realizada por Xulio Xil, seu pai, aparece o propio Darío no momento de nacer. En 1999 comeza a traballar como profesora de lingua castelá e literatura no IES Terra de Sallas en Santa Comba, a Coruña. En anos posteriores percorrerá outros institutos galegos, rematando a súa carreira profesional no IES Álvaro Cunqueiro, de Vigo. Finalmente, o 1 de novembro de 2003, aos 42 anos de idade, Xela faleceu en Vigo, despois dunha vida intensa dedicada á poesía, á traducción a Galicia, ao seu idioma e á súa cultura.